Estudos científicos xa demostran que o que facemos se os nosos nenos non lles falamos galego é quitarlles oportunidades, porque van ter que competir nun mundo multicultural onde o capital lingüístico vai estar formado por un máximo de linguas que eles poidan saber ou que eles, por exemplo, poidan manexar. Sons que temos no galego, como por exemplo o nivelar intervocálico, en poucas. Iso que quere dicir que se nós non lles falamos galego, estamos ademais quitándolles oportunidades para o futuro. Toda Laura resistiu diferentes cambios de goberno, tanto autonómicos como estatais, e diferentes cambios de leis educativas. Entre 100 e 150 alumnos puideron estudar galego en Cataluña, na secundaria, prácticamente desde o segundo ano. É xa un valor educativo en sí mesmo, pois forma a personalidade das rapazas e rapaces e dálles ferramentas para poder moverse no mundo intercultural e plurilingüístico que lles tocou vivir. Eles xa está, é unha realidade para todos nós, pero é unha realidade para eles e para o seu futuro. E eles van ter que tomar decisións, van ter que tomar decisións de como relacionarse coa xente de outras culturas e que falan outras linguas en orixe. E para tomar esas decisións, eles van ter que estar formados. Sobre a didática e o profesorado, hai que dicir que se a experiencia educativa ten que ser unha experiencia positiva sempre, nun proxecto desta tipoloxía ten que ser, se cabe, dobremente positiva. O profesorado de galego ou de catalán do proxecto Galauda, a parte da capacitación didática, obviamente, que se lle recoñece, teñen que ter unha actitude aberta e flexible. Ten que ter moi claro o valor do colectivo, ten que ser capaz de transmitirlle contidos aos alumnos mediante emoción. Rema, moi pouco a pouco, deixa que a auga cariñe o teu corpo. Rema, rema na noite, que a noite nosa e a auga da fonte. Dame a tua man de amigo e non me deixes soa en este mar bravío. Dame a tua man de amado e non me deixes soa en este mar salgado. Rema, rema, modiño.